Non é o mesmo dígollo eu que dígollelo eu. Xa che explicamos que non é o mesmo lle que lles. Lle refírese a unha terceira persoa do singular e lles refírese a unha terceira persoa do plural. Déronlle un premio a María, pero déronlles un premio ás dúas mozas. Agora imos cambiar un premio por un pronome o. Lle máis o contrae en llo e lles máis o contrae en llelo. Déronllo a María, pero déronllelo ás dúas mozas. Isto varía co feminino e co plural, claro. Déronlla significa que lle deron algo feminino a unha soa persoa e déronllela significa que lles deron algo feminino a varias persoas. Déronllos implica que lle deron algo masculino plural a unha persoa e déronllelos implica que lles deron algo masculino plural a varias persoas. Que? Agora entendes a diferenza entre dígollo eu e dígollelo eu? Dígollo a unha persoa, pero dígollelo a varias. Dígocho eu, a ti.